Dende hai varias semanas, os alumnos do Obradoiro de Emprego de Boiro centran as súas tarefas no Parque da Cachada. Os do módulo de forestal están a retirar as especies arbóreas en mal estado ou con risco de caída, mentres que os de xardinería están a acondicionar as zonas ornamentais. O obxectivo destes traballos é preparar a contorna da Casa da Cultura da Cachada antes de que comecen os traballos de reforma e ampliación financiados cunha subvención dos fondos Next Generation próxima aos 3 millóns de euros. Con 10 persoas de forestal o que están facendo é saneamento ou arbolado que temos na Cachada daquelas especies que están enfermas ou que están a picos de caer, e por parte do alumnado de xardinería o que están traballando no conocemento das zonas axardinadas, non? Estes traballos veñen acorde tamén cas obras que vamos a realizar, que estamos cos trámites da licitación, que é a ampliación e rehabilitación da Casa da Cultura, que tuvemos unha subvención dos Next Generation do Goberno do Estado de preto de casi 3 millóns de euros. O Goberno local traballa na elaboración do proxecto e nos trámites para licitar a obra que suporá a rehabilitación integral destas instalacións que contan con moito uso e na actualidade se atopan bastante deterioradas. O que queremos facer é mellorar o Parque da Cachada, unha rehabilitación integral non só do edificio, sino tamén do espacio. Creo que é un espacio moi bonito onde acuden diariamente moitos veciños e veciñas que estaba nun estado moi lamentable, e o que queremos é ir recuperando pouco a pouco, e para iso estamos aproveitando os obradoiros de emprego tanto de forestal como de xardinería para darlle ese empuxe. En paralelo, os operarios municipais traballan tamén na rede de alumeado público da contorna do parque.